Un camioneiro faleceu esta madrugada nun tráxico accidente na autovía de Rías Baixas ao seu paso polo concello ourensán de Melón. O home de 50 anos precipitouse dende unha altura duns 30 metros. Cristina. O camión quedou atravesado en todo o ancho da calzada, ocupando os dos carrís de circulación, o que obrigou a cortar o tráfico este treito da autovía entre a Cañiza e Melón. O dramático deste accidente é que o condutor non faleceu como consecuencia do impacto, senón o precipitarse ao baleiro desde a cabina, que quedou pendurada nun viaduto a unha altura duns 30 metros. Esta é a imaxe coa que amenceron os habitantes desta casa de Melón, a cabina dun tráiler pendurada do viaduto da autovía. Ocorreu de noite, algo antes das 5, pero non foron conscientes da situación ata que se ergueron pola mañá. Xa vin aquí que había moitos, debía ser a policía, moitos luces azules, e pensei que fora o accidente que fora aquí. Pero sí que despois miramos por riba e vimos que o camión, Dios, que mal. O condutor do camión, un veciño de Cortegada de 50 anos, caeu desde a cabina. A cabeza trasora queda pendurada sobre o viaducto e o conductor descoñecemos todavía se lle abriu a porta ca virulencia do impacto ou abriuna el intencionadamente. A intervención máis urxente foi para localizar o conductor. A zona onde caeu non ten fácil acceso e os bombeiros tiveron que habilitar un camiño para os sanitarios que finalmente só puideron certificar o falecemento. É unha zona de monte, unha zona de difícil acceso, non hai ningún sendeiro, nin hai nada, pois tuvemos que facer oco na vegetación, na maleza, para poder primeiro facer a inmovilización do corpo e o posterior rescate. Tamén estiveron os servicios médicos. O tráiler que circulaba baleiro tras descargar en Vigo fixo a tesoira e quedou atravesado na vía, ocupando os dous carrís en sentido Ourense. Unha dúcia de camións que circulaban tras el quedaron atrapados ata que os axentes de tráfico os reconduciron á saída máis próxima. Quedaron retidos 12 camións que os sacamos marcha atrás, habilitamos un transfer entre as dúas plataformas e os sacamos marcha atrás e desviámolos sentido Vigo. Foi precisa a intervención dos bombeiros do Carballiño e dun guindastre de gran tonelaxe para liberar a vía. Tamén se tiveron que ocupar de controlar unha fuga de gasóleo ao perforarse un tanque polo impacto. Debaixo xusto da ponte hai un regato que estamos intentando que non chegue o gasoil a ese regato. O tráfico en sentido Ourense foi desviado pola Nacional 120 entre a Cañiza e Melón ata que ás 12:15 quedou liberado o carril esquerdo.